O problema da depresión, o sea, que se podería producir como características particulares dun problema como ese dentro da universidade, da propia universidade, tal vez dependería, dependería fundamentalmente do estrés a que pode someter a universidade, o ritmo dos estudos a poboación universitaria. Quero decir, sería tal vez o único que podería diferenciar a depresión nos universitarios, nas universitarias, do que pode ser a depresión na poboación xeral, noutros colectivos diferentes, non? Probablemente o principal factor sería ese, ao que se poderían sumar situacións puntuais, como pode ser, pois, situacións de acoso, por exemplo, na universidade, pero que poderían compartirse pois con outros entornos ou con outros ambientes diferentes, como pode ser unha persoa que está traballando nunha empresa, que pode ser acosada por un superior, que pode ser acosada por un compañeiro, etcétera, etcétera, ¿no? E que poderían levar, pois, en determinado momento a unha depresión. O verdadeiramente característico dentro da universidade tería que ver, ao meu entender, coa presión a que poden someter o ritmo de estudo, non?